Ola, soy Marco Coach, benvidos ao meu canal Marco Coaching. Estou aquí en Arzúa, vou facer unha etapa de regreso de Arzúa ata Lugo e antes gustaríame amosarvos uns exercicios básicos para ter un bo rendemento na bicicleta. Consistiría en facer uns estiramentos de pernas para levar a espalda suelta e con agilidade, mover a bicicleta sen esforzo e cun avance adecuado. Así que estiramos ben a zona lumbar para evitar dores nos cadrís e disfrutar da bicicleta todo o que poidamos. Tamén os cuádriceps é básico levalos relajados, para eso uns estiramentos antes do exercicio é fundamental, así evitaremos cambres e tiróns que sempre, se non facemos estiramentos, poden mermarnos a etapa. Así a levaremos mellor relaxada e solta, sen perigo de lesión. O estiramento gustame facelo tamén subindo un brazo pola costa, para que de paso que estiro a perna, estirar ben a columna vertebral, evitar tamén tensiones no cuello. A eso baixando ata que toque a mandíbula ao peito. E rozando hacia os lados. Conseguimos que a tensión circule por todo o cráneo e así iremos regulando esas calambres que a veces son tan molestas. Tamén o gemelo é importante, porque xunto co cuádriceps o gemelo son as zonas da perna que máis usamos na bicicleta, e así estirándoas logo irán funcionando con maior soltura sen acumular as tensións. Estirando logramos que a tensión se reparta por toda a perna e así non se acumule nun punto de forma molesta. Logo, para finalizar, vamos soltar o cuello hacia detrás, cara atrás, todo o que poidamos. Primeiro unha perna adiante, logo a outra, hacia que notemos como a tensión se alivia e vai baixando casi ata as pernas. Tamén podemos coas mans entre as pernas abertas, botalas cara atrás todo o que poidamos. Aguantamos así uns segundos, 3, 4, 5, 6, a mí xa me chegan. Bueno, recomendable sería entre 5 e 15 segundos, dependendo tamén do físico que cada un teña ou que irá calar. E nada, así me despido aquí desde Arzúa, e gracias a estes exercicios chegarei a Lugo en boas condicións. Pico. Ata logo, non esquezades suscribirvos ao canal Marco Coaching.